Importante dispositivo de tráfico que se pora en marcha esta fin de semana co motivo da celebración do Campeonato de España de Triatlón de Longa Distancia 2018 e o Triatlón Cross Concello de Pontevedra. As xornadas da celebración destes eventos deportivos serán a do sábado 25, onde os cortes serán o 100% dende as 9:45 da mañá e afectará a unha parte importante da cidade. Vai a quedar pechada unha parte da cidade, o que afecta a unha parte da zona monumental, a avenida de Corbaceiras, a subida hacia Monte Porreiro, inmediacións do Estado da Xuventude, e despois vamos tamén, este circuito ten 27 km para a proba ciclista, e vai a comprometer o que é as inmediacións aquí do Pazo da Cultura, Campus Universitario e, sobre todo, a Nacional 550 a Santiago, é dicir, no tramo desde Pontevedra hasta Barro. Dende a Policía Local realizan dúas recomendacións importantes para estas xornadas. Entón, aquí facer dúas recomendacións, vale? Polo que se refiere ao tránsito de vehículos de Pontevedra a Santiago, recomendar a carretera de Vila García, que se poden incorporar despois hacia Barro. A xente que vai a subir por Xeve, hacia Campo Lameiro, esas zonas, o que se lle recomenda é que vayan pola Avenida de Lugo, Monte Porreiro e Ponte das Palabras. Xa na xornada do domingo 26 de agosto, o corte de tráfico será máis leve e afectará en grande medida a parroquia de Xeve. Estes cortes van a ser unha altura do cemeterio de Lérez e outra á altura do Pontillón de Castro, de tal maneira que a mobilidade da xente desa zona, os que vayan para Lérez ou Cerponzóns, deberían ir pola Nacional 550, pola carretera de Santiago, e os que vayan hacia a zona de Xeve Verducido, que vayan pola Nacional 554, que é a carretera de Ourense, para entendernos. Dende a Policía Local de Pontevedra comezaron hoxe coa colocación do valado en zonas de restriccións de estacionamento, coa colocación concretamente de máis de 350 valados por toda a cidade. Están solucionando todas estas zonas para que os ciudadanos sepan exactamente onde poden e non poden aparcar. Isto vai a estar perfectamente señalizado, con vallas cada 20 metros, donde se indica o motivo e agora, a partir da cal, non se pode aparcar. O que me gustaría era facer unha chamada a todos os usuarios das vías para que estean moi pendientes da señalización circunstancial que se vai a colocar e que non aparquen nesas zonas, porque, do contrario, pues claro, hai que empezar a utilizar as grúas, as denuncias e tal, e ese é un recurso, é o último recurso que non nos gustaría para nada utilizar, ¿no? Para desfrute de todas estas actividades, dende a Policía Local recomenda que se sigan e se preste especial atención ás medidas de seguridade e restriccións de tráfico que Pontevedra terá nesta fin de semana, na xornada do sábado e do domingo, con motivo destes dous eventos deportivos.